Boas, xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar aquí en Rincón de Daniel, programa 52 desta quinta tempada. Xa superamos os 250 programas dende que isto comezou e é alucinante como 250 programas despois, isto dixen algunha vez xa nesta tempada, pero siguen chegando por aquí novos proxectos, xente que saca novos discos, xente que merece moito a pena e xente, hoxe non me vou ir moi directo porque isto hai que aclaralo. Isto que vos vou dicir, el xa o sabe, esta definición, pero é que o noso convidado de hoxe é un puto terrorista emocional que ven de sacar un disco que de verdade é deses que se non sentides algo cando o escoitedes e que estades, perdoade que vos lo diga, mortos por dentro. Xente, hoxe temos con nós a Dani Cornes. Que tal? Como estamos, tío? Moi boas. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Tú qué tal? Eh, o sea, se hecho dixen isto fora de antes de empezar a grabar, pero estou isto é totalmente certo, o sea, non, de verdad, pues estou ahora mismo, despois de escutar o disco 3 veces antes de empezar a gravar, como moi, non sei se destrozado por dentro, se rearmándome por dentro, se ben ou mal, de verdade, o sea, es un terrorista, tío. Joder, no sé, dentro de, no sé, las veces que me teñen insultado tal, creo que terrorista emocional está guay, é un bo piropo, é un bo piropo. A ver, Sí, sí. na miña mente é un piropo. Sí, Eu sí. espero que se entenda así, pero Sí, sí. de verdade, o sea, ahora falaremos do disco, falaremos do camiño que levas e tal, pero que de verdade, o sea, me parece, creo que a xente, o que creo que se queda xente xa desta conversa, máis algo do que te expliques, é que vai escoitar o disco porque de verdade que lles vai a encantar. Creo que estamos ante un traballo moi bo, e vai merecer a pena, e espero que esta conversa sirva tamén para que a xente poida entender todo o que hai detrás, todo o traballo, que hai moito traballo, verdade, neste camiño, pero creo que antes de empezar a meternos en faena, unha cousa que moitas veces nos olvidamos, e eu a veces me olvido tamén aquí nesta conversa, que é que tal estás? Como estás? Fua. Ben, todo o ben que pode estar un autónomo, creo, vivindo en Barcelona e pagando este piso e sendo precario, basicamente. Pero ben, teño moitas ganas de empezar a rodalo todo e sí, sí, a ver que tal. É que eu dicía moito tempo, tío, creo que hai moito que falar porque dende que tiveches a túa aparición no mundo da música alá polo 2018, se non me equivoco, pandemia de por medio, a vida, como ti contabas agora, estar en Barcelona, autónomo, todo isto que foi complicado, supoño que sacar ou retomar agora a carreira musical desde o punto de vista público, porque agora isto te leva moito tempo detrás, non é que ti ahora de repente un día para outro publiques un disco, oxalá fose así, verdad, Oxalá, sí, sí. que fose rápido, pero imagino que tes que ter moitas ganas, moito medo tamén seguro, e moita ilusión por retomar algo que seguro que no 2018 afrontabas con todavía quizáis máis ilusión tamén, non? Sí, e ademais dende entón eu creo que, bueno, máis aló de que se tivese continuado como a miña carreira, ininterrompidamente, ¿no? Sen pandemia, sen mudanza, sen intentar buscarme a vida fora e tal, sí que é certo que agora teño alguén que me está levando un pouco da man con estas cousas e estou empezando ou intentando profesionalizalo todo. E, hostia, é un cambio, a verdad, como intentar relanzalo todo. Eu penso en cando sacara Días Rosas en 2018 e como facíamos as cousas daquela. Era mandar un MD a unha discoteca, rollo, mira, podemos facer un conci antes de que abrades, sabes? E cobramos 100 pavos por cabeza, con suerte, se non chamades a policía mellor, sabes? E agora non, agora de repente empezo a ver que hai traballo detrás e que hai posibilidades, ¿no? De empezar a tocar e a... Sí, sí. Mira, non quero tampouco centrarme na época pandémica, en todo isto, porque creo que ao final xa Mm, pasou e creo que non é sí, sí, tampouco total. necesario, pero ten que ser complicado ao mesmo tempo
lanzas o proxecto con toda esta precariedade que comentabas, con todo o difícil que comezalo, de repente chega unha circunstancia que obliga a que todo cambie por completo. Ao cambiar a vida, cambia seguramente tamén a túa idea de vida laboral, de vida persoal, de moitas cousas. En algún momento pensaches ou pasou pola túa cabeza que isto non volvese a activarse? De, mira, pois pasou isto, quixen Mm. sacar a miña carreira e tiven que parar, non volvo a retomalo. Sí, de feito, a pesares de estar facendo todo este traballo agora, dende entón, ¿no? Dende que a maqueta estaba acabada, ir por estudio e tal, o sea, ver como realmente a cantidad de traballo que hai ali e como a cantidad de responsabilidades que un ten cando intenta profesionalizar a súa música, hai momentos nos que custa moito atopar forzas como seguir adiante e sobre todo, eu lembro como o proceso de grabación, que iso se quere xa o comentaremos despois, pero eran 10 días sen parar, rollo, e fines de semana incluídos, facendo virguerías alán garaxelán con cernadas, e foi unha suerte de sueño febril, sabes? Que estaba no avión de volta a Barcelona, precisamente por volver a currar despois do disco, enviando a guitarra por correos e dicindo que non sei se merece a pena, tío. Estou tan esgotado e estou como tan, non sei, como que me custa. Quizáis esas emocións tamén son as que utilizo para a miña música, paradóxicamente, ¿no? Como esa rabia ou... Sí, sí, non sei. Pensei no moito, sobre todo despois da pandemia, pero como que custaba atopar a maneira de seguir adiante. E mira que fixen bolos durante a pandemia tamén, e lembro que hai un tema de Días Rosas que na que lle pido ao público que silbe, e estaban aí todos con mascarilla intentando silbar, e eu Hostia. sen enterarme, sabes, arriba de todo, venga, outra vez e tal. E a xente, tío, para porque non podemos estar asubiando agora mesmo, sabes? É Sí, sí. que eu algo en certa maneira recurrente, unha das poucas cousas comunes quizáis en todas as conversas que creo que me gusta que a xente se entere ou sexa Mm, consciente de estas cousas, non? De o tempo que hai de traballo detrás, de que, por mm. exemplo, pois te estás en Barcelona, tes que coller un avión para poder ir a gravar, tes que mandar pois unha guitarra por correos, co risco que iso ten Sí, de a ver como chega a guitarra, de se chega sí, ben, sí. de tal, de que se dedica moito tempo, se dedican moitos cartos, se dedica moita preocupación, moitas cousas, e que non sempre se ten esa motivación, o sea, tes esa motivación, como dicía, non, de gravar, que mola gravar, pero ao mesmo Mm, tempo, claro, de, hostia, por que fago isto? Merece a pena sí. todo o esforzo, porque é difícil, é difícil, verdad? É difícil, pero é que creo que calquera cousa que ocurra no sistema actual vai a ser difícil como intentar perseguir unha carreira artística ou intentar profesionalizar unha carreira artística, porque espazos para este tipo de creación, o sea, existen, pero pero ao fin e ao cabo estou intentando crear un produto e máis aló de como ir a un concerto ou comprar un vinilo ou comprar merchan ou tal, sí que existe como esa relación de intercambio de bienes que é complicado de atopar a maneira de equilibrar, creo, arte e traballo e sobre todo no punto no que estou intentando realmente tirar adiante. Pero sí, como que eu miro atrás en retrospectiva e vexo todo o que pasou e ves as virguerías que faz, como baixar en tren para coller a guitarra no medio de, non sei, eran as 11 da noite en novembro e iba coa guitarra no tren nunha caixa de cartón que non sabías ni se estaba enteira, sabes? O sea, Pero, sí, sí. que te que coller en medio da nada, por ese caso. Claro, no, é que ademais había temporal, entón, non sei se correos chegara tarde ou non sei que movida era, tivemos que cambiar, dixen hacer nadas, tío, a miña guitarra aínda non chegou e estábamos no estudio e dicía, podemos por favor cambiar o día de gravar guitarras para máis adiante? E no momento no que chegou a esa guitarra ao Grove, dixen ao meu pai, mira, faime un favor, subes a guitarra a Vilagarcía, baixo de Santiago a Vilagarcía en tren, collo a guitarra e volvo ao estudio. E eran as 11 da noite ou así. Era un martes, creo, ademais. Non sei, foi... O Sí, sí. sea, dentro de que eu aquí sei, aquí a xente contou historias do complicado que é gravar, aquí, por exemplo,
veu un grupo Bernal de Valencia e me contaron Sí, que gravaron despois de estar de xira, fixeron non sei cantas horas ata creo que era Murcia ou por aí era, sí. para gravar, estiveron 3 semanas grabando, unha complicación a túa de estar grabando, ter que coller un tren, o sea, primeiro mobilizar o teu pai e coller un tren para ir a coller a guitarra, creo que o sea, a maior complicación e a maior virguería que escoitei eu aquí, polo menos nesta canle. Guay, que hai historias ali de gravar que, claro, non estaba sendo consciente de que as vivira, tío. Hai algo... hai algo terrible en todo isto, pero tamén é como esforzarse por sacar adiante o proxecto e facer este tipo de cousas. E ademais, hai de decir que tamén estivo ben baixar en tren porque tiven como por fin tempo para reflexionar e sentarme e escoitar o que estamos facendo e dicir, vale, deberíamos facer isto, deberíamos facer aquilo, e ter ese momento, sí, estaba moi ben, porque a miña vida esos días eran, estábame quedando no piso dun colega en Santiago, o que estaba facendo era despertarme pola mañá, ir a estudio, botar todo o día no estudio e volver a casa e dormir, porque tolemia de horarios, pero sí, mereceu a pena. Sí, Cando, sí. cando comezaches a pensar neste traballo? Cando empezou a coller forma esa maqueta? Cando empezaches bueno, a que pola túa cabeza pois pasase un pouco a idea de veña, vamos a seguir para diante con isto, vamos a facer algo? Había un disco xa nese momento? Ou como foi un pouco esas primeiras pedriñas Mm. do que estamos a coñecer agora? Pois mira, eu cando fago temas ou cando fago maquetas ou me fago demos ou o que sexa, normalmente non estou pensando como no produto final, no? A veces fago temas por separado de como me estou sentindo nese momento ou de cousas que me atraviesan, pero lembro que estaba en cuarto de carreira en 2018, 2019 e escribira 301, que é o terceiro tema do disco, e vai así como un pouco tamén sobre a incertidume. Estaba acabando a carreira nese momento e canalicei bastante iso, creo, na lírica dese tema. E ese foi a primeira canción das que fixen, que igual levaba 3 ou 4 feitas, que decía, hostia, estou vendo como que é coherente co resto, dá má sensación de que temáticamente están ligadas, e creo que podería seguir escribindo temas a partir de aquí para facer un disco. E foi eso, entre 2019 a 2021. Fíjate, a maqueta dina por acabada o 7 de marzo do 21. O sea, que tamén me serviu. Non me gusta seguir sacando o tema da pandemia, pero sí que me serviu para parar un rato e acabar eses proxectos que tiña aí, o sea, acabar as demos. Que sí que son moi de meterme facer unha demo de un minuto e medio e pa durante horas e despois non tocar durante semanas e esquecerme de que está aí e logo cando volves dis, sabes? Pero O, non sei, agora tamén me pasa, ¿no? Que estou obligándome a acabar os temas que estou facendo, entón, está ollo, guai. ollo o que acabas de comentar, que creo que tamén é moi importante destacalo, os tempos. Mm, 2019, 2020, 2021, xa, estamos en 2026. sí, sí, Ahora, profundizaremos ou seguiremos explicando un pouco este camiño, o porqué dos tempos, ou como foi a grabación e todo isto que hai. Pero isto vai un pouco para a xente que pide a fast food, que xa, pide cancións todo o tempo, saca nova música, máis alá das complicacións que hai de tempos, de cartos e todo isto que lógicamente influen. Ás veces as cancións piden precisamente tempo e pausa que ti podes escribir no 2019, pero non estar preparado para publicala ou non tela seguro sí, no sí. 2026 ou igual en 2030, que moitas veces o público non o entendemos eso, pero que non Mm. é solo publicar, escribir unha canción no 2019 e veña, vou a publicar no 20, máis alá de eso, de outras cousas, pero que non é sempre así que as cancións piden Mm. tamén un ritmo. Sí, sí, o sea, este disco en sí, o que era a maqueta, eu decía, bueno, isto en canto acabe saco, ¿no? Como esta cosa, eu teño esta cousa, creo, moi impulsiva cando creo,
que bueno, xa non son a música, pero rollo cando traballo tamén estou facendo bandas sonoras e estou facendo edición de son tamén para algunhas pezas e teño isto como de, vale, envíoche unha versión esta tarde e claro, despois deixas que pase o tempo e ves que non, que efectivamente non estaba ben. Entón, eu creo que Patri, a miña repre, o sea, creo que me axudou bastante a frenar o proceso e a decir, home, é que é unha maqueta. Lembro que viu a un dos bolos que fixera cando aínda era maqueta e me dixo, non, está ben, pero hai que pulir. Rollo, tes aí algo que está ok, pero tes que sacarlle brillo. E iso é traballo, e é tempo e esforzo. E creo que apliquei iso a como escribo as cancións, agora, polo menos. E tamén daquela foi, bueno, obviamente todo o tema de mudarme a Barcelona polo medio, pero de decir, vale, vamos a darlle un tempo, vamos a ver que posibilidades hai, vamos a ver con quen o facemos, onde se grava, con quen o sacamos e non sei, creo que eu, ao meu parecer, creo que ao principio, cando estás empezando e aparte eu nunca traballara realmente con management, entón ter de repente unha persona que vive disto e que sabe como funcionan as cousas, creo que me ensina moito, ou polo menos me ensina a relajarme un pouco, a frenar e cousa que é contraria a como funciona a industria musical no momento, que o que Sí. decías ti. Eu lembro que cando saiu o disco de Kiss, que saiu en setembro, que me parece un discazo, queimeino durante un mes en bucle e dixen, e agora que escoito? Pero, claro, esta especie como de libre acceso de repente a toda a música que tes aí, que buscas algo no ordenador e escoitas calquera disco de calquer momento, xera unha necesidade de escoitar algo novo e a veces me preguntan, oi, cando vas a sacalo e tal? Jova, acabo de sacar un single hai un mes, dame un tempo para que respire, sabes? Sí, É que sí. eu outro día reflexionaba a raíz, por exemplo, tanto do teu lanzamento como, por Mm, exemplo, Agorafobia, de Rapans, así discos un pouco recentes agora, que eu agradezco moitísimo que salgan discos dos cales solo hai 2, 3 adiantos. mm, Agradezco moitísimo que os traballos teñan un repouso, teñan un tempo, teñan todo moi estudiado, sobre todo, como decías ti, os que estades, bueno, o comezando, porque sí que ti xa tes o mm. teu primeiro disco, pero bueno, ao final o tempo que pasou polo medio e como era un reinicio, Sí, creo que a ti sí que se te pode seguir chamando artista emerxente a pesar de pasar tempo. Creo sí, que, sí. unha definición que a min odio de artista emerxente, creo que non me gusta moito, non, pero por facer un pouco a coña. Pero que estás comezando, non? Estás sacando os vosos primeiros traballos, dando os primeiros pasos. Creo que dende fora, como persona, lóxicamente aquí Patri e outra xente que sabe, pois Sí. pode opinar máis, non? Pero dende fora, creo que é moito máis preferible tardar tempo en sacalo, pero telo moi traballado, moi Mm, estudiado, moi todo organizado, o que vas a gravar, pois gravalo en condicións, gravalo ben, porque ao final, de que te serviría a ti sacar un EP, por exemplo, fai 3 anos, grabado en vez de onde o gravaches, grabado na túa casa ou mellor, ou grabado en outro estudio con peor calidad, que sí, sí, sí. ibas a sacar o traballo, pero igual podía funcionar ou non, pero iba a ter unha peor calidade e algo que seguramente ti dentro duns anos ibas a escoitar e ibas a decir, pa que carallo saquei eso. Sí, sí. E isto é o que me pasa con Días Rosas, tío. Foi un disco que gravei no meu piso de estudiante, rollo poñendo as mantas nas ventás para que non houvese ecos, cun micro de Thomann de 30 pavos e un cable que chispeaba se chovía. O sea, ahora o escoito e joder, está guai que existan estas vías como un pouco, bueno, non sei se é a palabra correcta, democratizar un pouco o acceso á distribución desa arte, ¿no? Pero sí que sinto que ten que haber maneiras para a xente que ten ganas de crear ou que necesita contar algo que o poida lanzar ao mundo. E tamén é bonito, xusto eu traballo en castings aquí tamén en Barcelona de vez en cando e a veces me atopo músicos e entón lles pregunto: "E oye, que tal?". "Sí, estou facendo unha maqueta, vou a facer un concerto, non sei que". E eu últimamente estou escoitando moita música que está sin pulir, porque hai algo como moi honesto en, non sei, obviamente ir a estudio é fantástico, a mí me encanta, o galla todo o mundo puidese ir
a gravar as súas cancións a estudio, pero hai algo súper, non sei, real, ¿no? Como táctil, de poder escoitar unha canción con esa visión do que pode ser quizáis nun futuro, desa potencialidade. Tamén é interesante que fales iso de artistas emerxentes, porque sí que o sea, eu entendo de onde ven o termo, pero non estás en as súas problemáticas, é que é É, forte iso. é que é unha etiqueta ou unha definición que hai moita de ignorancia. Moitas veces cando Mm, falamos deso, eu procuro moitas veces xa evitalo. Creo mm, que por exemplo, a ti facía coña, no, de que se pode considerar artista emerxente, pero é certo que tú xa tes un traballo publicado, xa tiveches un percorrido de certos concertos, xa tiveches mm, algunha participación en festival. Emerxente, pois quizáis non, é un artista que bueno, underground, quizáis máis ben mm, mm, dese estilo, porque creo que tamén moitas veces pecamos, sobre todo os creadores de contido, periodistas musicales, xente que da industria, de certo paternalismo ou certa forma de definir proxectos que non vos axudan tampouco a vos, mm, ujú. porque, por exemplo, eu li outro día, por exemplo, Siloé, decían Sí. emerxentes. Hostia, Siloé emerxentes, los cojones. Levan, creo que Hostia. os primeiros traballos, pois cando sacaches tío teu. Sí, Creo sí, que eu vin a 2018. Siloé afónico na Sala Sonar en Santiago, cando era el, Xavi e un percusionista que non me lembro o nome. Tío, daquela, pues, quizáis, se queres aplicar o termo, sí, é emerxente, pero lembro que nós daquela tiñamos, nós, refírome a un grupo de Sí. colegas da uni, un canal de música como de sesións na sombra, ¿no? De musicar. E falamos así lo é, porque daquela era considerado artista emerxente. E eu hoxe leo algunhas críticas que di, no, artista emerxente. Digo, joa, Claro, é que aí está, o sea, vale, ahora o está petando ou sí, empeza sí. a ter, ahora xa pasou o nivel, non, pero fai un ano ou tal, pois Ujú. empeza, oye, sí, pero por exemplo, unhas entrevistas que se publican antes que a túa, a anterior, de feito, é cunha banda de Madrid, con Celis Celiaca, Mm. sacaron un disco agora tamén, e lía unha crítica do disco que as poñía tamén como emerxentes. Teñen xa outro disco publicado, teñen un EP Mm. e a súa aparición foi no 2017. Claro, é Xa. como non podes meter este tipo de definicións que creo que tampouco axudan a como se pode considerar o público aos artistas. Creo que non Claro. que todos sexades artistas emerxentes é algo que non. Sí, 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 porque ao fin e ao cabo, a ver, eu creo que tamén a etiqueta emerxente vai ligada a que se participas ou non participas do circuito un pouco máis como industrial. E, joe, eu coñezo a xente que leva á fronte do que ven sendo quizáis a vanguardia musical durante 10 anos e que non participan en ese tipo de eventos, non van a festivais como tal, ¿no? Tocan bueno, en locais máis pequenos, pero dende logo agradecidos e iso é emerxente ou é alguén que está consolidado, sabes? Hmm. Joder, que é un termo complicado. E despois, Sí, sí. ti dicías, ou ben que che veu a ti ter alguén que te axude a centrarte ou a controlar os plazos ou a saber como Mm, facer, porque creo que tamén o mundo no que vivimos agora mismo, fora xa da música en xeral, deste fast food, de que todo ten que ser rápido, de que todo ten que sacarse xa, está provocando moitas cousas que é tamén, por exemplo, eu sei de algún proxecto que empezou o ano pasado, fai 2 anos, e están queimados xa ca industria. xa, Porque parece que eso, hai que sacar todo xa, que lóxicamente vou facer unha matización do que dixen antes, porque non sempre se pode entrar en estudio, non sempre se claro. pode ter acceso aos medios, e a veces hai que publicalo grabado na casa, que como decías ti, é moi honesto e a veces ata Mm, ten moita chicha, ten algo de gustoso de escoitar algo así grabado máis sucio, non? máis, sí, sí, máis, sí. máis real. Pero ao mesmo tempo parece que como hai que sacar moito, hai que sacar moi rápido, e claro, as cousas funcionan, a veces funcionan cando se publica, igual funcionan 6 meses despois, igual funcionan un ano despois, ou como estábamos falando, por exemplo, volvendo a Siloé, van paseando e de repente, pois por o que sexa, non sei o que, pois empezan Sí, sí. a aparecer en circuito de festivales, empezan a tal, e funcionan. Pero
hai que ter moita calma porque tamén isto é unha carreira moi de fondo que non todo, non hai nada seguro nin para ben nin para mal. Claro, eu estou pensando ou estou intentando pensar, vaya, daqui a 2 anos no futuro, ¿no? E de decir: "Jo, é que non queiro, o sea, non quero como queimar eses espazos posibles nos que podo tocar. Non quero, encherme un ano e de repente o ano que ven: "Ah, no, pero ya viniste aquí el año pasado, ya no puedes". No, o este tipo de como de bueno, eso tamén vai un pouco das salas, obviamente, dos locais ou dos festivais de intentar ofrecer sempre algo novo todos os anos que como persoa que vai a festis, eu agradezo mil. Pero sí, é unha carreira de fondo. Non podes estar tocando todos os meses ou todos os anos constantemente nos mesmos sitios, porque non sei se vas a facer realmente como conexións coa peña, ¿no? Que o que quero pensar que é polo que me movo eu. Vaya. E que depois hai tipos de música que sí que poden, Hmm, entre comillas, valer para estar consumidas en moitos lugares en moito tempo, e hai tipo de música, creo que por exemplo como a túa, que tamén precisa certo repouso, certos lugares, hai sitios que igual son mellores, sitios que igual non van a ser tan agradecidos, precisa duns tempos, pero mira, vouche facer unha pregunta que vai un pouco en contra o que estou dicindo agora, pero vale. que creo que tamén é un pouco necesario para centrar tamén un pouco do que estamos a falar, deste traballo e demais, que vamos a volver ao 2018, vamos a Vale. volver no momento no que debutas neste mundo da música, no momento no que comezas a dar os teus primeiros pasos, que pensabas de aquela? Cal era a túa idea? O sea, porque agora xa tes outra mentalidade, xa te axudaron tamén a ter outra mentalidade, xa tes seguramente outra forma de pensar e outros tempos e outras Mm. exigencias. Pero daquela, cal era a túa ilusión? Que pensabas? Fíjate que eu creo que sempre pensei daquela que a intención non era intentar crecer demasiado. Sen desmerecerlle obviamente o mérito a ninguén, lembro que o disco Días Rosas eu presentárao, e gañei o concurso da Uvigo, de maquetas da Uvigo. E para min iso foi como o maior recoñecemento que tive nunca cunha carreira musical. Foi tremendo e sí que me serviu un pouco como para tomar a iniciativa. Hostia, tocamos na Sonar con Capital Boscov cando aínda era maestro, tocamos en Karma con, bueno, ahora xa non se chaman así, creo, pero bueno, mellor, non o menciono. Pero tocamos en salas así como, pequenas que son referentes reales do underground, polo menos en Pontevedra e Santiago, Mm. e para min iso era bombazo. Obviamente agora, teño outras visións, sabes? Pero sí, sí, daquela era nunca tiven como a intención tampouco de ir moi polo grande, que me encantaría, seguramente. Aínda que, bueno, despois habería que verme tamén cun público grande a ver como me manejo, porque eu en directo non sei falar, que esa é outra. De feito, mira, aproveito para decir unha cousa. Nestes concis pequenos, nas que a xen o sea, nos que a xente está como moi preto túa e hai unha conexión como moi directa e eu lembro que os meus colegas viñan e nos falabamos e: "Ai, toca non sei que", e tal, sabes? Neses concis, eu creo que é o sitio perfecto como para darme de conta de como é a miña relación co público, porque despois, daquela eu fumaba, saía a botar un cigarro e beber unha birra e tal, e me decían: "Tío, tes que falar menos, tes que deixar de intentar contar chistes e cantar". E eu: "Vale, pois supoño que sí". Claro, agora eu vexo, o sea, a veces saenme TikToks de bandas emerxentes que van con claca e teñen como 20 segundos, 15 segundos, menciona o merchan, 10 segundos, introduce a canción. E estou pensando que, preparando o directo, vou a ser eu. É que eu vou che dicir, ao final creo que eso depende un pouco, pois, lógicamente, volvo a repetir, vou me ser moi pesado, pero eu sou unha persona que non ten nin idea, nin sabe, nin nada. Pero creo que Sí. debe de ser como vos sexades. É dicir, se a ti te sale falar,
fala. Se a ti te sale non falar, non fales. Creo que lógicamente, pois hai un tempo, pois aí igual tes que cortarte máis, porque claro, oye, está de puta madre, Sí, sí. pero eu sigo artistas que lles mola moito explicar as cancións ou explicar Mm, historias ou mm, contar, pois como Andrés Suárez, por exemplo, que lle encanta moito mm. falar, outro como Iván Ferreiro, que de feito criticou a Andrés así de borrollo e tal, pero nunha entrevista de que Andrés habla mucho e tal, que fala, Iván Ferreiro fala moi pouco nos concertos, é Sí, moito máis sí. de seguir. Bueno, pois ao final depende un pouco como sexades, creo que ten que ser así porque se vai ao público vamos a notar se estades incómodos ou non, Sí, tanto cantando como fora de cantar a hora de entre sí. cancións. O sea, son maneiras, creo, de afrontar os directos. Agora que os estou preparando e mirando as pistas e que vamos a tocar, que vamos a lanzar, como un pouco organizando a arquitectura dos bolos, realmente me estou preguntando como que é o que teño que contar das cancións, no? Eu é algo que facía moito, nos bolos, decía, pois, con a primeira vez que toquei Estepa, se non me equivoco, foi no Albariño do 22, que estábamos teloneando a Dorian. E lembro que nese momento dixen: "Joa, é que me apetece moito, explicar esta canción porque, bueno, primeiro porque está en 6/8, que é como se fose unha muiñeira Hmm. casi, pero ralentizada, porque ten acordeón, porque ten palabra falada e eu creo que a nivel acordes tamén era como moi diferente as cousas que fixera, pero eu nunca ensaiara O que en dicir. casa o que dicir, exacto. E é como, buf, tío, aquí hai, non sei, na plaza esta hai 1500 personas, e me poño a falar de acordes ahora, ou me poño a falar de que estaba escoitando Jobim e Gilberto, ou non sei, e me atropelei, tío, me quedei en branco, falei para adiante sen pensar, e dixen, bueno, chamas a Estepa. E a xente se quedou, De, sabes, como, este tío? claro, a Sí, final tamén sí. supoño que un pouco eso será ahora cando empeces a poder tocar outra vez, empeces a presentarse co Sí. disco e tal. Supongo que tamén un pouco a práctica tamén pode levar a Mm, igual que a práctica influe a hora de como tocar, como cantar ou mm, como moverse no escenario, tamén nestas sí. cousas tamén axuda a ter soltura ou xa a ter igual preparado sen ter que ensayar as cousas porque xa contoches un par de veces ou xa Claro. sabes por onde tirar, xa supoño que tamén influe, claro. Claro, e eu penso en como cando estou currando e hai reunións de traballo e me preparo que vou a decir na reunión por puntos. Vale, este é el proyecto, este é el tal, este é el cual. E despois, aínda que non o siga, como xa fixen ese traballo, interioricei. Pero coa música me pasa algo, ou co que quero decir, pásame algo que como, non sei, ti escoitaches o disco, rollo, tantas cousas directas ou, bueno, hai sutilezas, obviamente, Hmm. na lírica, pero nunha canción como Estepa, que é tan directa, hai algo máis que que poida engadir sobre o tema que xa non está dito. Non sei. Sí, sí. Pois, mira, comentaste sobre outra cousa, se preguntaba por que pensabas daquela, no 2018, dicir que nunca pensaches tampouco ao grande, que gañar esa concurso de maquetas, pois tocar en Santiago, tocar na Carme, ademais, que eran como éxitos, porque cuidado, esta é outra cousa que tamén a xente moitas veces ou non valora ou non entende, que o éxito precisamente é poder tocar xa en calquera lugar. O sea, onde sexa con Sí, sí. 1400 personas tronando a Dorian ou sexa con Maestro, agora a Capital Boscov, nunha saliña de 100 personas. Sí, sí. Hai outros exemplos que me sirven a min para tamén poñer un pouco centrar no que estamos a falar. Un máis coñecido que é Luis Fercán, e Mm. outro é menos coñecido para o gran público, pero que é un amigo meu, cantautor aquí da Coruña, César Decenti. Luis Sí. Fercán Mm. me contaba, por exemplo, eu entrevistei no Paramondo Sonoro co anterior disco, el dicía que para el, que sí que lle molaba tocar ante moitas personas, pero que el o éxito era poder tocar nunha sala con un número Mm. pequeno de xente, que a xente estivese calada, escoitando a súa Mm. música e Mm. cantase cando tocaba, pero que respetase o que el falaba. E para el era eso o éxito. E, por exemplo, César Decenti, que tamén é unha das entrevistas que se publicou en marzo, César Decenti posiblemente sexa un señor, un rapaz que non está no mainstream, non Mm. está enchendo grandes salas, pero leva moitos anos vivindo da música, dando Sí. clases, que iso tamén é vivir da música, Sí, sí, pero exacto. facendo xiras por Madrid,
viaxando a Valencia, a Barcelona, a Bilbao, a Zaragoza, vai a bares de 20, 30, 40 personas e Mm, vive de poder tocar. O sea, estás mm. facendo concertos fora de Galicia, ca súa música, algunha versión e tal, pero facendo ca súa música. Hostia, Claro, claro. seguramente moita xente que lle faremos de CS de Centi non vai saber quen é, pero ele vive da música. Sí, sí. Tremendo exitazo ese. É que a min xérame tamén como envexa pensalo, sobre todo pensando tamén en colegas que coñezo que son músicos de estudio, ¿no? Ou músicos de sesión que lle chaman. Hmm. Iso, o sea, es un traballo jodido, pero estánte chamando porque estás indo ao estudio, estás sabendo solventar en 3 tomas o que tes que facer e facelo perfectamente. E para mí iso vuélame a cabeza, porque é algo como que, primeiro, eu creo que non sería capaz de facer, e segundo, é outro xeito de vivir da música que non está como no ollo público e que non solamente é válido, pero que pillas unhas tablas facendo este tipo de bolos. Eu lembro, por exemplo, tamén cando Yoli Sa empezaba, tocaba con el Samu Gamayo, que tocaba a guitarra. E como toca ese tío? Pero, claro, non está tanto no ollo público, porque quen está é Yoli. Eu levo tamén ao meu guitarra, que é David, que é un colega meu, pero que toca con Adiós, e seguramente, como no cartel aparecerá o meu nome e a miña cara, pero, hostia, teño a sorte de rodearme de xente que eu considero que deberían poder vivir da música tamén. Sí, sí. Un exemplo que se me ven agora a cabeza falando de guitarristas, alguén que ti coñeces tamén, como é o señor Alberto Romero, Hombre, que xa non é que solo toque con Capital, está con SES, con Delay, é dicir, está no, no, en mil brutal. sitios e posiblemente sexa dos guitarras agora mesmo en Galicia máis valorados por a xente dentro do circuito. Claro, non é alguén que, pois eso, que igual moita xente sepa o seu nome ou tal, pero hostia, cuidado, Sí, sí. o que fai, como se move e tamén, non sei tamén exactamente os seus ingresos lóxicamente, pero está vivindo desto, Diso, sí, sí. facendo cousas que como, tío, o sea, que guapo. É que mira, o mencionaba antes as sesións na sombra, nos fixéramos unha para maestro e se presentou Fon e se presentou tamén Alberto. A dúas guitarras acústicas nunha casa abandonada que accedemos así dun xeito un tanto alegal, digamos. Pasaron anos, xa non pasa nada, Pasaron anos, pasaron anos. Pero, tío, como facía sonar esa guitarra? Ou sexa, eu estaba ali pendiente do audio, estaba disfrutando cada toma. Ademais, un cuarto baleiro produce reverb e unha guitarra, o sea, dúas guitarras acústicas, pero Alberto tocando aí era brutal. E iso é o que dis, rollo, está en 50 sitios e está vivindo disto. Sí, sí. que é unha maravilla, falaremos un pouco máis do que vai a vir nos directos e como vai a ser, pero aquí sempre tes casa. O disco que estás presentando, xa fomos comentando cousiña, non? Pero por centrarnos un pouco nesto, debaixo da miña cámara a xente leva vendo todo o tempo a portada, na descripción van a estar as túas plataformas, todos os lugares para que a xente poida acceder, tanto ás túas redes como ao escoitar o disco, que é o máis importante, que vayan escoitar o traballo como dixen ao principio. Quero preguntarche precisamente pola portada, porque bueno, eu estou vendo en dos sitios, de frente onde a cámara que me vestí, que é onde teño a pantalla que está vendo a xente, e aquí teño ao lado as cancións tamén co orde e tal, e tamén vexo a portada. Creo que me fales dela, porque, hostia, é moi curiosa, o sea, é moi... Eu dixen fai un par de conversas tamén, é moi básica, e isto vamos a entendelo, que Sí, o que sí, vou sí, dicir sí. é moi básica, se non hai nada, que dicir, hai unhas casas, hai un fondo aí e tal, non hai grandes cousas, pero é moi chamativa. Oi, pois alégrome de que o sexa. Eu, no principio, cando estaba facendo a maqueta, atoparon unha foto miña de cando tiña, 5 anos, creo, ou 6 anos, cando estaba na neve en Reino Unido visitando a miña avoa. Destas veces que neva e saes afora e, bueno, no sur non neva tanto, pero,
había unha foto miña cunhas botas vermellas moi chamativas sobre unha neve que estaba teñida de azul, supoño polo negativo que había. Hmm. E durante moito tempo esa foi a portada, para min, internamente. E eu, cando lle presentei a Ade, a Adán Cordeiro, que é quen presenta isto, estudei con el, vivimos xuntos durante a carreira, ou seja, sempre curramos moi xuntos, moi pegados os dous. Presenteilla e me dixo que, obviamente, eso non podía ir de portada porque estaba en mala calidad, porque é unha foto así que non se ve nada. E eu lle dixen, pois, que propós? E me di, no, propóme ti algo. E eu, hostia, a min dá má sensación, e empecé a falar do disco, e empecé a falar de que creo que son cousas que por separado teñen sentido, pero que xuntas tamén funcionan, e dai xurdeu un pouco a idea de facer un collage, e de facelo como de verdade, escribindo como título a man, pegando, bueno, estaralo vendo, Sí, pero sí. que hai como unha capa de mar, de terra e de aire, e que son fotos que por separado poderían funcionar como texturas, pero que xuntas crean como unha especie de paisaxe. E as casas, para min, obviamente, polo título, pero era curioso como facer o análisis dende todos os puntos de vista como posibles dunha casa ao redor, e plasmalo como se fose parte do collage, que obviamente para min é unha casa que ten que habitar nesa paisaxe, ¿no? Pero que non sabes moi ben de onde estás vendo. Creo que reflexa, e fixo un traballazo Adán, un pouco como o carácter do disco. Sí. Que, É por ejemplo, básica, pero claro, é que o pero sea, o vaya, dicía o de Xixaro de Básica, dende un punto de vista de moi ¿no? Sí. de piropo, porque creo que moi joder, a min todo o que crear arte me parece moi complicado. Eu precisamente un dos puntos fortes, se teño algún punto forte neste proxecto, o diseño non é. Entón, eu sei o complicado que é facer unha cousa, simplemente poñer o nome nun sitio, poñer unha cousa e tal, sei o difícil que é eso. Entón, como sei o difícil que é, creo que facendo moi pouco, creo que é complicado que a portada chame a atención, que queiras, porque é certo que a portada, as portadas, a estética dun grupo, a estética dun artista, non é o importante son as cancións, porque da igual como se xa unha Sí. portada. Pero, sin embargo, neste caso, creo que é unha portada que se a xente agora ya aparece nunha plataforma digital ou se hai un formato físico e a xente o ve nunha tenda ou tal, creo que é unha portada que a xente vai a ver e vai dicir a ver, Hmm. que decir, eu, por exemplo, se vexo este disco nunha tenda e vexo e digo, hostia, que é isto? E mirarei, despois igual o compro, non o compro e tal, pero Sí, sí. me vai facer querer saber o que hai. E non é eso, non ten moitas cousas, porque non ten unha Algo cousa grande, mega ¿no? Que, sí. chamativo, mega aí un diseño complicadísimo, que é moi complicado isto, lógicamente, pero non ten unha cousa que a priori poida parecerme complicada, pero, hostia, poñer as diferentes capas, creo que Sí. a idea da casa aí no medio, desde esas perspectivas, creo que distí. Está a casa, pero onde está a casa? Desde onde Sí, estás sí. vendo a casa? Porque non é que este aí no medio, o sea, está no medio posta aí tal, pero non está habitada na terra, senón Físicamente, ¿no? Sí, entón eso me sí, parece sí. maravilloso, o sea, me parece un aplauso Sí. para él porque de verdade creo que está moi moi lograda. No, no, para min fixo un traballazo. Eu, ademais, obviamente, quería utilizar cores branco e azul, ¿no? Porque tamén, como disco, fala de identidade e eu estou incluso, ou sinto que estou facendo país aquí en Barcelona. Para min, o sea, a miña identidade está tan arraigada lá, en Galicia, que, o sea, que para min este disco é super importante que tivese este tipo de simbolismo. E tamén o feito de que un vinilo sexa branco, ou sexa, sempre estamos acostumados a, eu teño os vinilos aquí atrás e eu vou, a veces miro, Jean-Michel Jarre está como todo escuro, e despois teso de Pantis que é moi chamativo tamén, ou Fillas que é escuro co texto e se nota, pero de repente chego a Ben Howard, que é un dos meus referentes, e vexo un vinilo en branco e che salta á vista. E a idea tamén era facer un vinilo que, o sea, máis aló da miña cara, que eu, se vou a estar facendo concertos
e vou a estar en medios e tal, son consciente que vou a aparecer en algún sitio de algún xeito e, bueno, ao final a xente se cansará de verme objeto. Pero xerar como, non branding, ¿no? Pero de repente ter esas o sea, ter esa casa en 4 perspectivas Sí. e ter unha movida como blanca, pura, rara, creo que tamén era unha aposta de dicir, oye, pois, fíxate máis no contido e non tanto no artista, sabes? O contido. Sí, Que me ven guai isto que acabas de... Me das aí un pase. Xa comentaches un pouco agora o tema da casa, pero aquí sempre tes casa. Eh, non me gusta, o sea, non suelo facer este tipo de preguntas, sí. que é un pouco meternos no contido como tal, pero aquí sempre tes casa. Onde é aquí e que é a casa para ti? Isto eu falábao con un colega meu que me preguntou o mesmo hai un par de semanas. E non sou en responder, tío, porque obviamente o disco está atravesado por esto de terra e nación e como de pertenza e arraigo e tal. Pero creo que co paso do tempo me dou conta de que casa non é algo tan literal. Eh, para min non sei se casa está dentro, se é un lugar, se é un edificio físico, ou se sinto casa cando estou indo no avión, sabes? Hai algo hai algo de non saber onde posicionar a casa que creo que tamén está, obviamente, na portada, ¿no? Literal. Pero sí, eu sinto que no momento no que decidimos emigrar para aquí, sempre iba a ter quizá esa opción de volver e, por que non, facer carreira e ter casa alá, sabes? De E, logo. e que ao final, joder, eu escoitando, te digo que eu levei moitas cancións cara a un punto de vista ou as estou levando cara a un punto máis personal, máis quizáis Mm. familiar ou de Sí. amizade ou de cara a ese lado, non tanto igual cara ao punto de vista de estar fora da casa como tal, Mm. pero claro, por exemplo, casa pode ser precisamente pois ese grupo de amigos cos cales Sí, sí. sabes que cando fales, ainda que ti estés en Barcelona, tes aquí un amigo en Santiago, non ese que dicías onde te quedaches a dormir, que simplemente estás falando con esa persona, ti estás nunha punta e está noutra, pero sabes que ese momento no que estás falando e estás contándolle o teu día ou cunha parexa ou co que sexa, pero ese momento de, hostia, estamos separados, pero síntome que estou ahora mismo nun momento tranquilo, estou na casa, estou relaxado Sí. e tive un día de merda, pero e estou aquí nunha habitación a centos de kilómetros, pero estou feliz. Total, é que a min pásame moito tamén que como as miñas xornadas son desiguais, rollo pode ser como, eu que sei, de 6 da mañá a 8 da tarde e despois chegas a casa e estás canso e non queres facer nada. E eu teño o hábito de sentarme diante do ordenador e consumir contido ou incluso xogar algún xogo. E tío, eu por Discord conecto, a plataforma Discord, rollo, conéctome cos meus colegas de Galicia, a veces falo, están xa eles ali falando dende hai 3 horas ou tal, pero eu métome polo medio e sí que me sinto como se estivese arroupado e supoño que casa son personas tamén. O primeiro tema do disco e o que lle dá título, eh, fala de vínculos familiares e de partir e de despedidas e para min iso é casa tamén, ¿no? É que, o sea, podo caer nesta cousa de intentar definir o concepto e non sei que, pero que sí, eu daquela non era consciente, creo, cando escribín da política dos coidados e de todo isto, e co tempo fun reflexionando que, hostia, quizáis había algo aí como unha especie de protopolítica dos coidados precisamente, e que agora sí que o interpreto dende ali e fago casa dese xeito, sabes? Que bonito ten que ser, porque escribir un disco, facer música, hai mil formas, pois moitas veces tampouco me gusta preguntar o porqué das cancións ou como se escribe, porque cada tema ou cada forma de crear un disco é distinto, non? Ti comentabas Mm. antes, e agora volves un pouco a dicir, que ti empezaches a escribir as cancións, de repente dicheste conta que bueno, que había como un patrón, e decidiches, pois vou a escribir
basándome neste, entre comillas, patrón ou nestas cousas en comuns que hai aquí. Pero que bonito ten que ser, pois agora seguramente, non, co traballo xa rematado, xa unha vez que está listo para, cando está listo para publicar e demais, darlle unha escoita e ser consciente de que ten unha vida que ti seguramente incluso no momento no que decidiches xa empezar a traballar no disco, igual non pensabas que tiña esa vida e incluso pois cando eu mismo te dou a miña opinión ou outra xente empeza a dar a súa opinión ou te empeza a dicir pois a mí me aboca isto e que digas, hostia, é que eu non pensaba que isto podía ser isto ou non sentía, eu mismo non sentía que esta canción evocaba esta outra cousa. Total, total. Eu sempre comento que como todo este proceso foi longo, por emigrar e por traballos e tal, tiven tiven a oportunidade de desconectar e volver a conectar dende un punto de vista totalmente diferente con música que eu fixen. E é como volver atrás no tempo, quizáis, e hostia, que diferente era eu hai 2 anos e despois o escoito agora e digo, no, no, que va, diferente son agora, sabes? Hai esta cousa como de evolución no tempo Hmm. do teu propio material e que creo que a pesares de que eu fun cambiando e fun mudando as miñas perspectivas, sigo conectando, quizáis dende outro punto de vista coa música, pero ese sentimento está ali. Home, non sei se é bonito, eu sempre bromeo que cando fago música intento quitar como todas as sensacións que estou tendo e o que estou atravesando e o plasmo, grábome unha maqueta, pásamo ao móvil, a escoito 50 veces e non a volvo a escoitar. É o que estou facendo agora con material novo que estou grabando e tal. Eh, pero me resulta, non sei, me resulta un exercicio, sí, bonito quizáis, mirar atrás e estou casi como dialogando con unha versión de min que xa non existe. E iso, non sei, está guai. E esta é unha cousa tamén das poucas que máis ou menos pregunto sempre aquí ou a veces suelen caer e cando de entrevisto tamén en Modo Sonoro tamén moitas veces se repite esta pregunta que é un pouco o que estabas a dicir agora, non? Pero claro, ti escribes dende un punto de vista moi persoal, hai moitas formas de escribir, hai escribir historias que ti non viviches, escribir historias de outras personas, escribir as túas vivencias, sempre a veces edulcoradas ou con pequenos matices, non? Moitas veces hai un pouco de ficción dentro da realidade, pero claro, no teu caso, pois, como estás contando, así bastante persoal, bastante de liberarte. A hora dos directos, é unha cousa que sempre, que dun tempo para aquí penso moito de, vale, claro, ti faz a canción, grabas a maqueta, entra no estudio, grabas, tal, a tua vida cambia, a tua forma de pensar, as vivencias, o punto no que estás cambia, ok, pero despois subes un escenario. Tens que interpretar esa canción que está baseada nun momento concreto. Como se vive eso? Porque claro, non é o mismo, que decir, a ver se me explico, cantar unha Sí, sí. canción de festa que cantar unha canción que evoca a un momento triste, ou un momento melancólico, un momento distinto. Como o vives? Como te interiorizas? Primeiro para cantalo e como te sintes unha vez que estás cantando esas cancións? É que é algo co que lidio, creo, nos directos. Lembro o bolo do Atlantic Fest, tiñamos media hora, foi abrindo a xornada do sábado, 1:30 da tarde, e decía, bueno, non haberá tanta xente, no? Estarán aínda comendo ou calquera cousa. Pois igual había 80 personas abaixo, que para abrir a xornada eu estaba moi feliz de que viñesen. E lembro decir, vale, agora esta xente vai ter que ver algo que non sei, que son eu atravesando emocións ou intentando estar en paz como con certas cousas que digo que defendo nos meus temas. E non é que me mentalice previamente a sair ao escenario, intento sempre estar como de ánimos altos cos colegas, rollo, "Vei, vamos ir a tocar", e é simplemente facer o que facemos nos ensaios e listo. Pero se algo me critican tamén é que pecho os ollos moito e é porque estou, como, sí, sí, estou atravesando quizáis emocións que levaba tempo sen atravesar, porque vale, en ensaio chegas e é como recitar, ¿no? Sí. Venme á cabeza como os míticos vídeos dos cantantes de ópera, como facendo todo de corridillo, pero hasta que non subes a un escenario,
a vivencia diferente. Entón, eu creo que non me preparo como tal para os directos emocionalmente. Despois sí que me pego unha hostia tremenda. Hai temas en directo que me custa moito ou que incluso acabo enfadado con non sei, hai temas cos que acabo enfadado cando acabo de cantalos. E lembro un dos meus referentes que é o Bon Iver fixera un conci de setembro, creo, se fixo viral o clip, que cantando un tema que se chama Cricks, que solo é el con vocoder, empeza a chorar polo medio, tío, ten que parar de cantar, recompoñerse e volver. E eu creo que encaixa moito tamén como coa forma na que eu escribo, porque despois ti chegas ao directo e tes que cantar o que escribes, pero tamén estás volvendo atrás no tempo, estás viaxando un pouco no tempo ás emocións que sentías daquel momento e se non estás preparado, se tes a guardia baixa, a veces péganche unha boa hostia. Viñame agora á mente Vega Mm, cantando aquí na Coruña este mm, pasado verán en festas de María Pita, sí. cantando a canción que dedica a Santa Cristina. Unha canción que non sei canto tempo ten esa canción de vida, pero unha canción que Vega xa tuvo unhas cuantas veces, por suerte, en Galicia, xa tuvo Mm, en Coruña varias veces, a canción debe ter uns cuantos anos, xa ten un tempiño. Cantando esa canción, comezou a chorar na Praza de María Pita. fua. Que, de feito, pediu perdón de la se xira, intentando que non se lle vise chorar, supoño, ou tal, non a cantou completa, pero a mí personalmente, en ese momento, conectei con ela. O sea, eu escoitaba a Vega Sí, sen máis, era gratis aquí, vamos a vela, a ver que onda, non? Pero sí. nunca me consideraba fan ou tal. Pero ese momento foi cando empecé tamén a pensar ou preguntar esta cousa, porque foi como de repente cantou unha canción que non sei se polo momento vital no que ela está agora ou por qué, cantouna e empezou a chorar. E foi como, Mm, para mí como público foi como, vale, este o que, o sea, non quero que choredes, non, pero foi como, wow, creo que me mola isto, que os artistas volvan a vivir ou sintan esa canción que non sexa un automatismo de, no, estoy cantando sí, isto sí. así sin máis, no, que pase isto, e foi cando empecé tamén a sentir de o que dicías agora de acabo enfadado, que me parece unha cousa bonita, entre comillas, Mm, pero que como, hostia, é que non só que o público lle poida afectar, senón ti cantas e che remove por dentro, e claro, acabarás enfadado, acabarás seguramente Bernal, por exemplo, que comentaba antes, me contaba o cantante na entrevista, que él moitas veces acaba os concertos triste ja, e bolazos que fan que foi un bolazo e a xente estivo a topísimo, foi guapísimo, que el tarda un tempo en en recompoñerse recompoñerse, que emocionalmente, acaba, ¿no? vais Sí. no escenario como, sí, acaba de ser un bolazo, pero estou destrozado anímicamente, cando me contaba eso tamén era como, buah, o sea, casi non sabía nin que comentarlle despois, porque era como, hostia, que duro ten que ser e que bonito ao Sí, mesmo sí. tempo volver a sentir eso. Sí, o sea, hai un tema co que sempre me pasa, creo que con Laberinto, de Díaz Rosas, que intento como tirar a vista atrás y mirar. Bueno, falo especificamente como de un ministro durante a transición que facía todo o posible por, bueno, por frenar avances democráticos Mm. e sociedades e demais. E claro, é algo como que en Galicia se viviu dun xeito totalmente diferente a Barcelona e dende que estou aquí, eh, hostia, mira, que estou como enfadándome mentres conto isto, pero vale, espera. Dende que estou aquí visitei un par de sitios que me fan reconsiderar non o que falo no tema, porque me parece como importante falar de temática de liberdade colectiva individual e de falar do proceso de democratización e Mm. transición en España. Em, pero visitei a plaza de San Felipe Nerí, visitei os búnkers do Carmel e o refuxio antiaéreo que hai en Montjuïc tamén e, hostia, se che pon en perspectiva Claro. certas cousas sobre as que escribes, que eu cando volvo a cantar este tema en directo teño estas cousas en mente e, guau,
me atraviesa máis polo que estou vivindo casi que polo máis que rollo polo que escribín, sabes? Sí, sí. Guau, o sea, guau, mola e ao mesmo tempo, hostia. É peligroso, sí. Sí, Hostia. sí. Eu o sea, envío moitos artistas porque tes a capacidade de escribir, de facer cancións e tal, que é algo que eu creo que non teño, nunca tampouco me puxen a pensar, pero sei que non o teño. Pero tamén é complicado isto. O sea, todas estas Uf. cousas, porque é bonito escribir, é bonito contar as túas historias, é bonito liberarte, é bonito compartir, pero claro, tamén é perigoso o como xestionalo. Home, eu moitas veces acabo os bolos e despois teño como a intención de ir a tomar unha cerveza porque estou en tensión ou porque estou, bueno, como que decía o rapaz de Bernal, ¿no? Rollo, acabas triste e tardas en recompoñerte. Eu teño este momento de euforia de compartir cos colegas e decir, jo, que guai, que bolo máis chulo que fixemos, que saiu todo máis ou menos ben e, hostia, vamos a aproveitar e sair de festa. E baixas ao camerino e te ves cos tres que hai ali e vale, e ahora vamos a tomar unha copa, non sei que, para sacar precisamente esa Sí. tensión que hostia, a min un dos artistas que máis me gusta de ver en directo, vin dúas veces hai un par de anos, son Idols. E é unha movida totalmente diferente a que eu fago, pero me parece que tanto musical como políticamente, como líricamente, son referentes para min e Joe, o cantante, bota tanto tempo enfadado sobre o escenario que dixen eu, teño que investigar como xestiona este tío as emocións. E se te vas ao seu Instagram, creo, ou se te vas a YouTube e pos como Joe Talbot mindfulness ou así, o tío explica que durante 15 minutos antes de sair está él solo, en silencio, meditando, e sale aí, bota rabia, cuspe, empeza a cargar contra todo o mundo, pero porque ten que facer, o sea, porque o material é tan duro que necesita facer exercicio como de xestión emocional previo. E, claro, agora estou pensando en como xestiono eu. E, é que é heavy. É como, non sei, cando a veces traballo en curtas ou así e alguén escribiu unha escena para os actores como moi cargante, hostia, é un proceso. E tes que dar tempo a respirar entre tomas e tes que deixar como que baixen. E supoño que por iso os músicos son intérpretes, esa palabra, ¿no? Interpretan un texto. Pero sí, sí, é que é un proceso, tío, é un proceso. Un pouco relacionado con isto, Sí. quero preguntarte polo proceso de grabación. Mm. Porque, claro, máis alá desa historia da guitarra, de ter que ir a buscar a guitarra, de ese tamén período de reflexión ou de centrarte, claro, te dicías unha semana, non? Que estiveches Sí, máis ou non sei se menos, foron 9 ou 10 días, no? creo, do tirón, sí. Sí, de días, Sí, bueno, sí. ese tempiño aí. Que tal a experiencia? Porque claro, ti Buah. comentabas ese anterior traballo na casa, que me parece, o sea, porque eso xa pasou e estamos con este novo traballo, pero a mí esa historia de poñer as sábanas ou tapar as ventanas para tal, me parece unha cousa fascinante, pero claro, neste caso, entras en estudio, aparte nun lugar, creo que moi mítico, creo que un sitio que joder, creo que moita xente se lle preguntas, non, isto que estamos a falar de novos artistas, pois lle gustaría poder gravar aí. Que tal a experiencia? Porque máis alá do que ora pase co disco, máis alá da trayectoria que isto vai a ter, máis alá do que poida pasar co tempo, ten que ser unha experiencia que seguro que dentro duns anos vas a botar a vista atrás e vas a dicir, wow, fixen isto, fixeno ali, Fua, e foi que desta maneira. bendita suerte, tío. O sea, poder gravar en garaxe. Eu, claro, eu non tiña nin idea. Eu, a única vez que pisara un estudio de grabación na miña vida, de non ser da facultade, quero decir, era un estudo pequeno que había no Grove, que levaba un señor que se chama Quique. E non sei se lembras un vídeo que se chama un videoxogo, claro, se eres da Coruña igual non che sona, pero chamase Imagina os Alnés. No. E era un videoxogo 2D plataformas que intentaba explicar dende un punto de vista turístico como todo que é o bonito que é Sanxenxo, Meaño, Grove e toda esta zona, vale? Total, había que doblalo ao inglés e como a miña nai é inglesa e eu me criei tamén en inglés, pois
fomos a doblar e eu perdín días de clase e me parece unha experiencia tremenda entrar ali e sen desmerecerlle como o estudio real, porque, hostia, montar un estudio é moito traballo e moita pasta, de repente entrar en garaxe, ver que estaba todo como preparado para min, reservado, o sea, abriuse un mundo de posibilidades de decir, guau, teño este preamp, teño esta posibilidade de meter un space echo, que é como de un delay de cintas, tío, rollo, de repente ter a posibilidade como de producir algo físico que para min sempre foi dende o portátil ou dende o ordenador. Non sei, foi unha experiencia tremenda. E como persona que nunca pisara realmente un estudio, lembro que Patri me decía, vale, temos estas opcións, que queres? E eu pensei para min, hostia, Patri, é que non sei que decir. Sabes? Non teño nada de experiencia nisto. Rollo, eu entendo como a proposta, pero non podo escoller. Entón foi cando falando con Cernadas dixo, no, imos a garaxe. E non sei, así como historias da guitarra, teñía unhas cuantas, creo, no estudio. Lembro que había un día que non me estaban saindo as voces nada ben. E nos estábamos demorando moitísimo, porque fixeron Excel, porque claro, antes día estás que gravar un disco, vas a máis dun tema por día. Ese día non me estaban saindo as voces e era como alrededor de ti. E estaba dicindo, vale, necesito cambiar algo do meu approach ou como estou enfocando gravar estas voces ou performar estas voces. Entón, me puxen a chaqueta dentro do estudio e estaba como conectando co tema líricamente, pero como se estivese no andén dunha estación de tren. E como, vale, se podes baixar o aire acondicionado e non sei que e tal, e como ter a posibilidade de facer iso realmente nun estudio é super guai, tío. É super guai. É que Sí, sí. ten que ser, o sea, a mí me parece unha experiencia dura por tempos, por lo complicado que é, pero como moi bonita porque pois eso, estás tamén vivindo lavando as cancións dunha maneira que, joder, ten que ser moi especial. Pero mira, vouche preguntar tamén. Mira, outra pregunta que non dixía antes, que non me gusta preguntar o porqué das cousas moitas veces que hai detrás, pero quero preguntarche pola música. Porque creo que outro dos puntos moi fortes, máis alá da letra, máis alá da túa forma de cantar, máis alá do conxunto, a música, a musicalidade de todas as cancións, creo que é moi forte, porque creo que casa moi ben, é algo que tampouco me fijaba moito antes, pero como eu creo que se lle quito a todas as cancións a túa voz e a letra, creo que a música evoca historias moi parecidas, igual non exactamente, porque falta unha guía vocal, non unha guía letrística que leve, pero creo que van un pouco moi ben nesa liña. Por qué? O sea, así, xa Sí, sí, a tope. Claro, como foi o envolver, o empaquetar esas cancións que ti fuches creando, esas notiñas de voz, esa maquetiña, cosa que foi bueno, crecendo ata darlles este envoltorio. Lógicamente, non cada canción, non me conto porque senón aquí estaríamos 1000 horas, non? Pero como foi? Porque sí que teño curiosidade de como foi darlle este envoltorio, porque claro, non é tan fácil cancións como estas darlle o envoltorio perfecto, porque a música moitas veces pode pervertir, incluso a produción pode pervertir, a música pode pervertir un pouco o que queres contar, e neste caso creo que vai todo moi unido. É algo que estou lidiando ahora, creo, nos temas que estou facendo, nos novos, porque me estou tirando moito atrás, porque claro, ahora tiven a experiencia de ir a estudio e ver como rollo as limitacións dun directo e estas cousas. Eu collo este disco, collo Aquí sempre tes casa, de pe a pa, e hostia, hai momentos nos que hai 3 guitarras sonando, e eu, a ver, sabes o que che digo? Era necesario para envolver todo e facelo sonar bonito, eu que sei. Penso, por exemplo, en Estepa. En Estepa tes a guitarra clásica por un lado, tes un solo, como unha especie de punteo de eléctrica por aquí e outro paneado por alá. En directo imposible, terei que buscar a forma de facelo. Pero gravar en casa
E, como claro, eu cando empecé a gravarme cousas sempre tiven pois o FL Studio, o Audacity, algún programa destes para ir toqueando cousas, aprendes de producción mentres escribes. Hmm. E a min daba a sensación, con este disco sobre todo, que trato a produ como se fose un instrumento máis. Eu dicía a Cernadas: "Non, eu quero que as baterías sonen rotas", ata o punto que en Tsunami de Pánico decíalle: "Tío, mételle, o sea, satura, vamos a gravar as bateras, imos a pasalas por unha máquina de cinta, subirlle a ganancia a tope e que cruja, tío, e porque ten que ser violento, ¿no?". E pensar na produ como un elemento compositivo creo que é o que leva a que estes temas sonen un pouco como sonan. Ou tamén hai, rollo, benditos errores, como sempre estamos agardando. Eu non sei tocar o saxo, tío. Mira, eu sei tocar a guitarra máis ou menos e tiña un piano na casa e xa está. E lembro pedirlle á miña avoa de Inglaterra, dixenlle: "Mira, mm, non che vou pedir un saxo, porque é moita pasta un saxo, non nos podemos permitir un saxo, vale? Pero hai esta movida que se chama safún, que é unha especie de saxo de bolsillo que se fai en Hawái. Non sei se me lo podrías regalar, que vale como 80 euros". Entón, ese Nadal conseguín o safún este e dixen eu: "Buah, vou a ser o mellor safunista do Grove". Tampouco creo que haxa moitos máis, ¿no? Pero nese tema eu quería meter unha sección de eventos. Este de pin, pin, que sona como de fondo, como puntualizando as notas de piano e tal. E tiña o safún, entón dixen, pois, vou a tocalas a 3 pistas e facer acordes. E tío, non sei tocar o saxo, non sei como a embocadura, tío. O sea, cada toma sonaba fatal, sonaba diferente, sonaba desafinado, dixen, xa está, toco unha nota repetido e despois paso a por un vocoder e lle fago as armonías. E dá un sonido totalmente diferente ao do que me esperaba e iso chegou tal cual esa toma, chegou tal cual ao disco, porque creo que tamén esa produ é como tan característica ou chámalle accidente, chámaslle un erro ou o que sexa, pero sí, ou sexa, no disco hai erros que eu quixen que estivesen aí. Se escoitas Estepa, hai un momento que estou como practicando coa guitarra e Cernadas lle dá a gravar. E cando eu me dou conta que está grabando, deixo de tocar. E hai como un trirín, e despois non sona a guitarra en moito rato e logo volve. E dixen, eso ten que estar, tío. O sea, sen querer, é algo bonito, un accidente que está no disco e que quero que forme parte da canción. E ao E, final está. e que a veces creo que nos o público ou os artistas nos enfocamos en que todo ten que ter unha perfección ou pensamos que entrar en estudio fai que todo teña que ser mallao, grabado Mm, 1000 veces, aí que non haxa erros, e o estudio que che leva é precisamente isto que estás a comentar ti, a mm, posibilidade de meter varias guitarras, de poder meter moitos sonidos, de poder xogar con cousas máis alá do que pode facer ti na túa casa, pero mm. ter un pouco esa imperfección, ter esas cousiñas un pouco reais, quizáis por poñelo dunha maneira, tamén lle dá un toque moi guapo aos resultados, xa non só desta aquí sempre tes casa, senón de moitos traballos. Eu escoitaba agora un disco tamén que saiu foi pouquiño de Capros, e o disco, o segundo traballo que sacaron, é moi Ajá. sucio. É moi sucio. O sea, para min te dá a sensación de moita suciedade, de directo en bar de Sí. mala muerte, sabes? Sí, sí. De equipo sonido asqueroso, pero que Sí. notas que está pasado unha produción moi cuidada e está feito precisamente, ou a minha sensación que me dá, está feito para eso, para que sone sucio. E ti te pos a pensar, ti, hostia, sona sucio. Que pos a mirar pois, o baixo, tal, e ti, coño, pero é que este está, o sea, está así, o sea, Está buscado. Sí, claro, sí. que Sí, está sí. moi guapo eso. Está Sí, moi guapo. eu dicíalle a Cernadas, rollo, é que a distorsión ten que ser un instrumento máis. E el sí, eu a tope, non sei que é unha das razóns polas que eu contactara con ele precisamente porque eu creo que a pesares de que a música que fai el e a música que fago eu non teñen moito que ver, dicía, joder, hai elementos da túa produ electrónica, tío, de distorsionar ou de glitcheo ou de vocoder
que para min ten que estar neste disco. Sexa, non sei, eu penso en producir musicalmente este disco e penso un pouco como en pintar ou en facer fotos. Para min é algo como moi visual e está ligado tamén eso á portada que falábamos antes, de que está como moi fragmentado, pero quizáis todo ten sentido por separado, sabes? Non sei, que esa é outra cousa. Eu sempre que fago maquetas intento formatealas para que teñan unha foto asociada ou intento como gardarme a letra con cousas que lín mira, aquí, o sea, estou te vendo aquí, pero aquí abaixo Sí, teño un Google Keep aberto con frases que me di a xente. E inevitablemente isto convírtense en cancións. O sea, hai unha frase maravilla. que o colega Antón aquí que eu sei que isto vai acabar, non sei se de retrouso, pero isto vai ser unha canción. Que Sí, sí, guapo, que maravilla. Que maravilla. Mira. non Non che sei. vou a roubar moito máis tempo do que xa te estou roubando. Tampouco che vou a preguntar por concertos, nin non sei se hai algunha cousa confirmada ou algo que se pode decir. Se hai, pois se aproveita, pero senón un pouco falábamos fora de Sí. grabación polo futuro ou por estas cousas, pois ao final creo que non é necesario. Se hai algunha cousiña, sí que comenta, pero non che vou a preguntar exactamente por eso, porque ao final pois o futuro é un pouco a veces vai dicindo, e aparte unha cousa que aprendí moito preguntarlle a un artista, bueno, e los directos que me podes contar? E claro, e a xente me di, sí, teño 20 ou 5 ou 4 Sí, ou sí. 2 datas, pero que non ches podo dicir porque non están anunciadas ou porque dependen de tal. Entón, claro, Sí, como, sí, pois digo, para que vou a preguntar? exactamente iso. O sea, faime ilusión porque empezar a rodar outra vez e elevar o disco a directo quizáis tamén é non adaptalo tanto. Antes collíamos as cancións e as levábamos aos directos rollo, vale, somos 4 e facemos isto, pero que quero lanzar bases, quero lanzar pistas, quero lanzar Xogar. sintes. Sí, quero xogar, tío. Se podo levar un acordeonista nun tema, levo, tío. Se podo traer unha voz extra, traio, pero claro, eso todo, eu sei o que vai a pasar, pero O, por motivos externos a min. o que lle toca a xente seguirte nas Exacto, túas redes e estar perfecto. atento ao que activar campaniñas e que de notificación para non perderse nada, como se di nos youtubes e Sí, estas cousas, e a xente que siga aí e por a miña parte tamén a intentar dar voz a todo o que vayas facendo e o que vaya surgindo. E xa chegou a facer os dous últimos bloques de preguntas que xa van un pouco máis fora do que estamos a falar, do puramente musical, do puramente deste aquí sempre tes casa, que volvo a repetir, que están os enlaces para que a xente o vaya a escoitar, e de verdade que o vayan a facer, e pídolles por favor que o fagan unha primeira escoita, se pode ser sentadiños, tumbados nunha cama, nun sofá, sen ninguna distracción de teléfono nin nada, e que fagan unha escoita de principio a fin, porque de verdade que o van a agradecer. Igual pensan como pensaba eu, ou penso, que dicía ao principio, que é un terrorista emocional, pero se o pensan, creo que vai a ser un éxito e o van a sentir como algo agradable. Ahora, fora desto, vouche facer outra para unha pregunta moi rápida e a último que é un test psicolóxico que fago eu sempre na canle. oh, wow, vale. Musicalmente, comentaches algún grupiño xa durante a conversa, así como, bueno, teus referentes ou que te gustan, que disfrutaches aí en directo, pero se agora che fago a peor pregunta que se lle pode facer casi a unha persona, que é, quédate con 3 nomes emerxentes, consolidados ou entre medias, o que ti queiras, underground, poñémoslle a etiqueta que lle queramos dicir, pero que sexan 3 grupos, 3 artistas que consideres como, entre comillas, imprescindibles para ti, quenes serían? Fua. Vale. Eu estou enfocando máis como como se fose unha noite de festival e quero levar a unha persona de Galicia, a un grupo nacional e a un internacional. Vale? E galego creo que me gustaría que estivese Rubén Pantis, porque me parece mazo importante o que está facendo na escena electrónica, parece un discazo tamén. E hai un directo disfruto. O sea, vino, como se chama? No Liceo Mutante.
y estaba la diante de todo, y me estaba petando todo no peito, y era brutal. Así que me quedo con Pantis. A nivel nacional, que hai moito pretendiente, eh. É que é jodido esta pregunta porque, claro, despois acabaremos e dirás ti, hostia, podía ter dito este outro, podía tal. Sí, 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 no sé, a a nivel nacional creo que me quedo con Parque Sur, Wow. porque eu conecto moito coa súa música tamén dende unha perspectiva, como da cotidianeidade da lírica, que quizáis o meu humor tamén en persona vai un pouco como ligado a como eles se expresan, pero sí, sí, conecto como dende hai unha cousa moi visceral, o sea, Tu nombre es una puerta por cerrar, me parece, temazo, un temazo. E despois, internacional, agora estou queimando moito, es que me saiu hai pouco en KXP, entón, é un pouco trampa dicilo, pero estou con Angine de Poitrine, que son esos dous, non sei, seres, que non sei se os pilotas, pero No, son como pero xa notei. vouchos pasar despois. É que son nada máis que é que non sei se son homes ou mulleres ou non binarios, non o sei. Son dous entes de papier maché descalzos, un toca a batería e outro toca baixo, guitarra á vez, microtonal, que me lembra como as movidas que facía King Gizzard no seu momento, que me está destrozando totalmente como se pensa como na música. É casi como antimúsica nese sentido, porque hai un ritmo, pero eso non está en ninguna tonalidade, nin hai melodías, ni nada, sabes? E claro, ligado a iso tamén no internacional podría dicir a Maddie Ashman, porque tamén estou escoitando moito a súa música últimamente, precisamente porque está sendo bastante rompedora o tema microtonal coa voz, ou desafinar un piano adrede, ¿no? E buscar estas cousas. Creo que estou escoitando cousas que me empurran a romper coas fronteiras do confort do meu gusto musical. E pois me quedo con Pantis, me quedo con Parque Sur bueno, non podo decidir entre estes dous agora mesmo, pero Va, sí. permítoche que me poñas os dous. Pois, Vale, perfecto. Pois Angine de Poitrine e Maddie Ashman, que son brutales. Sí, sí. pois anoto a parte, vendíchesme moi ben, estes dous últimos nomes, vendíchesme moi ben a Guau, zona. Mirarei e escoitarei. pasareiche enlaces, tío. Pois, Sí, sí. pásame porque teño moita curiosidade, a verdade, de escoitar. E agora ben, xa para rematar, xa para Hmm, pechar a conversa, eu teño as preguntas típicas da canle, como sempre vale. digo, están a Broncano, ten as súas preguntas típicas na revuelta que eu non fago, eu podría copialas porque me suda dito malamente la parte de aí copiarlo, porque total que malo será que me denuncie, ¿no? Que che van a Que decir? haxa Sí, sí. problema co que cobra del perro Sánchez que le dá el dinero aí que vai ter problema, ¿no? Sí, De sí. facerme nada, pero claro, non vou preguntar por cartos a un artista que está sacando o seu disco, que gastou cartos, que vai gastar cartos Fua, en moita cousa. acabo de pagar a trimestral, tío. E O aparte sea, de tu que casa me autónomo, destrozas. Sí. é como, claro, o sea, preguntarche por cartos sería como, hostia, igual dentro de uns anos sí que che podo preguntar e me dirás, pois, Sí, e sí. dentro de uns anos, cuidado, dentro de 10 anos igual me dis, pois teño na miña conta 1000 euros, e levo 4 meses con 1000 euros, e será unha alegría, que aí será unha fantasía. Entón, eso non o pregunto, vale? O sea, Vale, non pasa nada, non me meto. vale, E despois, tranquila, Raquel. as relacións sexuales xa non é tanto por vos, porque, mira, meterme na vosa vida personal, pois, oye, está. Pero que pasa? Que a resposta que ti me poidas dar igual me afunda a min, sabes? Entón ti me vas a dicir esto, e vou dicir, e vas a dicir, non, moi pouco, esto, e vou dicir, hostia, pois tú peor do que pensaba, sabes? O sea, entón, por vos e por min, non copio esas preguntas, pero eu Moi fago ben, moi ben. un test psicolóxico, vale? Que Veña. son 3 bloques de preguntas culinarias ou de gustos culinarios que van a definir se Dani eres un psicópata ou non. Uala, vale, vale. Atención, porque son complicadas. Vamos a poñernos dentro dun anaco, tes que cenar, é un vicio que Ujú. temos os humanos, moitas veces cenamos, non? Hai xente que non cena, que fai dietas de estar sen cenar, pero normalmente cenamos. Eu, por exemplo, son de moito comer. Hmm. Pero en túa casa, única e exclusivamente tes cereales con leite.
vale? Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite. Non pasa nada, leite vegana, de soja, de sin lactosa, como sexa, e os cereales, calquera tipo de cereal. Tes esa opción ou tes outra posibilidade que comer a túa comida, comer a túa comida, lóxicamente, non? Favorita, pero con dous condicionantes. Unha, tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial, que é certo que normalmente nos galegos nos igual, Sí, sí. pero o sitio onde van facer esa comida, que é a túa favorita do mundo enteiro, ten unhas condicións higiénicas, digamos que ciertamente cuestionables. É dicir, as sopas, por exemplo, as potas están con ratas navegando por ali, hai cucarachas por todos os lados, Uf. entón é como, é a tua comida favorita, ti non ves como se fai, pero sabes que pasa eso aí. Que prefires? Acabas de xogar unha bola aí que é non ver como se fai, Pero sabes, pero sei que pasa, sabes que pasa. Se ti igual non o ves, pero Buah, sabes que está eso aí. buah, tío. Ah. Mira, levo moito tempo sen comer cereais. Son moi de tostadas. E acabas de meterme unhas ganas de facerme uns cornflakes, rollo así, cutreiros, con un pouco de miel. Buah, xa está, cereais, tío. Vale? Sinta, aparte eu son como moi tiquis con... A min gustame cociñar, se me entero que hai Un peliño... bichos nunha cociña, chaval. Buah. E ti colles esos cereales Sí, con esa leite. Que vai primeiro? Os cereales ou a leite? os cereales. Para min, Sen dubidalo. sen dubidalo. O sea, é que penso, teño os dous ingredientes, ¿no? Sí, cereais, sí. O sea, pero sin pensalo, Vale. Cereais primeiro e axusto o leite en función da cantidad de cereais. Vale, bueno. Queda aí a resposta. Despois dou o resultado. Outra situación. Ten que ver con cena tamén. Estás na tua casa, ca tua xente, pides unhas pizzas aí para cenar, e vaste pois a algún bolo, por exemplo, vas a ver a Pantis aí en directo, e, porque sei, igual te tomas unhas bebidas espirituosas, destas que o xeo a veces provoca que chegues mareado, ou non é obligatorio facelo, pero ti volves de madrugada. Madrugada, primeira hora da mañán, foi unha noite de festa máis alada das bebidas, brutal, un concertazo do Pantis aí genial, e volves con fame, non? En esas horas tes aí un pouco de gusa, sobrou pizza da noite anterior. Primeira pregunta, esa pizza que sobrou da noite anterior a esas altas horas da madrugada ou primeiras horas da mañán a comes, sí ou non? Como entras a pizza, tío? Como entra... O sea, a cantidad de pizzas que me teño metido de resaca xa o día seguinte, é que sen dubidalo. E como a Sen comes? dubidalo. Ahora ven a parte importante. A quentas ou a comes fría? No, fría. O sea, requentar unha pizza de resaca debería ser crime de lesa humanidad. Vale. Para min. Hostia, palabras maiores, Unha pizza de resaca ten que comerse fría, tío. Sí. Vale, bueno, aí está. Última pregunta, tortilla de patacas. Con cebola, sin cebola ou dá un pouco igual? No, con cebola. Con cebola. Con cebola. É máis se o afago caramelizada, se pode ser, se teño tempo. Vale. Con cebola. E como fas ti? Xa que ti a fas unha tortilla mazacote que se pode rematar a Sagrada Familia por fin a obra con ese ladrillo que vas a meter como tortilla, desta un puto intermedio que parece que está feita pero que a cortas e de repente sale o ovo, se libera aí o ovo, ou xa directamente un estilo Betanzos que todo que navega? É que conforme pasan os anos eu creo que son máis de Betanzos, Sempre me gustaron así desfeitiñas por dentro, pero eu son anti-esponja con esas cousas, con tortilla. Así que se a corto e se desfai, tráeme outra. Sí, necesito dúas, tío, necesito 4. Sí. Son moi fan das tortillas e de Betanzos. Vale. Puro duro. Pois, despois de analizar os resultados Ai, no. destas respostas que ti acabas de dar, podo dicir con total seguridade, que non o dixen ao principio, pero isto está basado en estudios científicos feitos en universidades como a de Carballo, a Universidade do Grove tamén tamén un estudio dela, e tamén a Universidade de Sanxenxo e a Universidade de onde nacín eu en Cambre, aquí na Coruña, universidades de primeiro nivel, que me dixeron que isto era así. Eu non invento Vale. non é cousa miña. Podo asegurar que ti tes únicamente un 10% de psicopatía.
perfecto. E explico por qué. Vale. Atolle patacas, vale, a resposta non hai problema, con sin cebola non hai tanto problema, pero a comes como ten que ser. A forma de comela ten que ser así. Muy A bien. pizza se come, se Por volve de madrugada supuesto. e se Sí, come. sí. E se come como? Fría. Quen a quenta, e sobre todo quen a quenta no microondas, esa persona, cuidado con ela porque non ten cuidado. Que se cena? Uns cereais con leite. Sempre. O sea, o outro, comemos kebab tamén de madrugada, verdad? Moitas veces, Sí, e sabemos como hombre. son os kebabs, non pasaría nada, pero se hai uns cereais con leite, hostia, déxame eso, isto na casiña, para que vou salir sen necesidade. Agora ben, Mantiña, sí, que sí. vai primeiro? A leite. Para ti sí. Para min é para os estudios, que eu repito que eu non son... Bueno, claro, perdón, para os Claro, isto, ilustres eso, universitarios de Sanxenxo. claro, e do Grove que fixeron isto, eu simplemente replico os seus estudios. Por qué? Porque ti botas a leite, botas os cereales, e que che permite poder comer cereales un pouco molladiños ao final, que xa están así moi empapados, e ao mesmo tempo que están secos pero molladiños e crujientitos, e podes experimentar as dúas partes bonitas que ten un cereal, que é comelo húmedo e comelo seco. Non che quito razón. Creo que me estás facendo cambiar isto. Mira, vou a cenar hoxe cereais e E vas a experimentar e a... vou a cambiar, sí, a orde das cousas. Sí, sí. Pois isto pode facer que esta posibilidade de cambio pode facer que o nivel de psicopatía baixe un pouquiño, e así non está mal, un pouquiño de psicopatía tamén creo que é importante tela, porque perfectos non somos todos e hai que ter un pouquiño así de cousas un pouco rarunas. Dani, tío, mil gracias por esta conversa, mil gracias por este Aquí sempre tes casa, de verdade que non sei, como creo que nadie sabemos o que vai a deparar o futuro dirá o que teña que ser, máis alá do que pase, de verdade, gracias por esta conversa, gracias por esta naco, que creo que foi, para min polo menos, moi agradable de vivir, e síntete contento polo que fixeches con este traballo, porque é para que estés moi orgulloso, e paso que pase, no futuro, mira a vista atrás e di que pedazo de disco fixe. Jo, moitísimas gracias. De verdad, o sea, que me enche moito cando a miña música cala con alguén, tío, e ademais diso, falar este rato foi mazo agradable, así que gracias a ti mil veces e non sei, dame ganas de sacar como música rápido para volver aquí, tío, porque Non fa... está Isto é moi fácil, cando anuncias datas volvemos a facer outra conversa perfecto. e xa está, buscamos a excusa para volver a falar. Non te preocupes, dixemos que non hai que sacar música rápido obligatoriamente, así que para volver aquí tes o convite simplemente por volver a falar e seguir conversando da vida e da música. Maravilla. A xente que viu esta conversa, volvo a repetir, o máis importante, que vayan a escutar a tua música, que vayan a descubrir o teu mundo, e se lles mola, que o compartan con familiares, con amigos, que o poñan nas historias, que o leven, que é unha das mellores formas que se pode axudar. Comprar merchan, ir a concertos é unha forma moi boa tamén, pero sobre todo levar a túa palabra a outros lugares que eso sempre axuda. No que respecta a Canle, se alguén me descubriu por ti, como sempre digo, hai 250 conversas aquí grabadas, non teñen que ver todas porque son moitísimas horas de conversas, simplemente que vayan, que miren o radar con furanito, o radar con tal, que vayan á plataforma digital que queiran, busquen ese artista, escoiten a súa música, se lles mola, pois que fagan o mismo, que falen dele ou que o sigan en redes e miren de verlo en directo. No que vai a vir despois desto, non sei exactamente a orde, pero vamos a ter uns cuantos proxectos xente, vamos a visitar Muros, aí lo dejo, a ver o que decir, a ver quen pensa que pode ser. Vamos a ter visitas de unha das mellores voces femeninas que hai aquí en Galicia, e vamos a ter unha conversa cun dos produtores e DJs tamén que o está petando moitísimo aquí, e que vai vir con alguén, cun grupo con que está sacando algunhas cancións que me fai moita ilusión que veñan en conxunto por aquí. Creo que máis ou menos se pode adiviñar quen vai a vir, pero estad atentos ás miñas redes e o que vai a vir. Xente, de verdade, gracias por esta conversa. A ti, Dani, novamente, mil gracias por isto.
Vémonos na próxima charla, pero sobre todo, xente, onde nos vemos, onde haxa música en directo, e se esa música é a do grandísimo Dani Cornes, de verdade, que vai a ser o mellor que nos poida pasar. Ata a próxima, xente. Chao, chao.